hai que recuperar a propia idea de institución. Básicamente por unha cousa, porque nos podemos eh, políticamente ser moi hábiles na produción do xesto, non? do xesto constituinte, do xesto de ruptura, do xesto desobediente, e eh, podemos fácilmente, non ten un custe eh, existencial ou viral demasiado grande, pero o problema é traducir iso en prácticas, en un, un, un hábitus non? eh, que é sostível no tempo, ¿no? Que, que, que podemos manter, que non temos que estar cada día. É decir, esto veuse moi ben cando no 15 me plantexou o so problema de que facemos, seguimos na seguimos nas, nas prazas ou facemos outras cousas. Eh, Ate cando vamos estar na praza? Non? Canto tempo podemos estar nun agora improvisada que é un símbolo da denuncia dunha democracia irreal eh, e que é a reivindicación dunha democracia real, canto tempo podemos estar sen producir un algo que nos permita tamén ao mesmo tempo manter as nosas vidas, non? É dicir, volver a unhas, a unhas certas dinámicas. Non? Tratase daquela e esta é a clave e o máis difícil de facer, porque as institucións non se inventan non? da noite para a mañan, eh, tratase de, de, de inventar institucións novas, de xerar unha nova institucionalidade. Que unha nova institucionalidade non se inventa porque sí, Es decir, as institucións históricamente sostéñense porque sempre hai un, un plano de, de, de consistencia material, é dicir, que as institucións eh, funcionan porque, con, bueno, porque no, no terreo da constitución material, no terreo da vida e da, da producción material das sociedades, eh, teñen sentido e funcionan e resolven problemas. Non? Por poñer un exemplo, é eh, dicir, eh, institucións que rompen co, co, coa institucionalidade estatal que xeran, eh, son capaces, son xeradoras de, de comuns e de, e de hábitos de vidas. Para min, un o exemplo paradigmático que temos estes días é o da, o da PAC, non? a da Plataforma Afectados de Afectados da Hipoteca. Cando a PAC é capaz de resolver non o aloxamento de 700 familias, está facendo unha política pública de vivenda, está facendo efectivo un dereito constitucional. E, ademais, non o está facendo como xestor duns recursos públicos destas institucións e a institucionalidade do, do Estado, na súa administración autonómica particular que fora a, a Generalitat, senón que o está facendo directamente por unha vía de autonomía, de ruptura.